Vale, hoxe ven a pintar a Mona Land Rover un dos atletas, dos deportistas españoles máis importantes da historia. Un dos grandes, dos máis grandes. Un chaval que é de Ferrol, foi campeón de mundo, medallista olímpico. Había tempo que non viña por aquí. E ten que contarnos unha novedade moi bonita, ademais. Hoxe ven a pintar a Mona a Land Rover o grandísimo Javi Gómez Noya. Perdona. ¿Cómo estás? Moi ben. Benvido. Estes ben entrenados. Benvido e perdona porque tuvemos un lío de última hora. Saiu a foto, non? Unos matrimonios. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Moi ben, encantado. Nos estamos como medio sorprendidos porque recientemente Javi anunciaba nas súas redes sociales e en moitos medios un festival de rock en Pontevedra que se chama Invernia, non? Invernia Feso, 6 e 7 de febreiro. 6 e 7 de febreiro. Sí, sí. Aí vemos o cartel, que é espectacular. É rock and roll, De rock and roll. rock and roll, Está rock and claro, roll a está tope. Vamos a ver, La Fuga, o Bus. O bus míticos. Eu pensei que morreran todos xa, pero non. Ainda quedan están. algúns, sí. Era aquela de Párate. Tú non te acordas deso, Ese é dos Pa 80. estallar el... O ¿Te bus, acordas? sí, claro. Tú cantos anos tes? Eu 42. Tú acordas da primeira vez que nos vimos? É que é moi curioso eso. Creo que en casa de Iván, pode ser? No. No? Casa de Iván Raña. No programa, igual non te acordas do programa xa, no programa Luar. Ai, sí, ainda antes todavía. Había un programa antes que se chama Luar. De verdad. Hai anos. Había un programa que se chamaba Luar, que se facían Donadana de Touro. Sí. Estábamos os tonechos ali. Costonecho, Era é un verdad. grande, máis un máis pequeno. Sí. Máis feo. Non sei quen eran, pero sí. Vale. E entón unha vez veo Iván Raña a vernos. Sí. Que nos... E fun con el. Iván Raña, xa recordo. Iván Raña era fan dos tonechos. Sí, E veo ali sí, sí. con un mierdecilla. Bueno, tú pequeno nunca fuche. Junior, sí, era nada, tiña 18 anos ou por aí. O menos. Sí, sí. Un chaval moi pequeno e dixonos Iván, este tío vai ser campeón do mundo de triatlón e tal. Dixo Iván Raña aquel día en Donadana de É que Touro. me quere ben, Iván. No, sabía do teu talento. Bueno. Vale, como sale o festival? Bueno, pois a verdade é que sempre... Bueno, tú eres rockero. Son rockero, son un loco da música. Eres rockero e tes unha banda. Bueno, teño O unha sea, banda, formas sí. parte dunha banda. Como afición sempre toquei, así, bueno. Como se chama a túa banda? Liorta. Liorta. Sí, sí. Pero por que se chama Por Liorta? rock and roll, bueno, pois, polos meus compañeiros, sobre todo. Son... Vale, tes unha banda. E nada, pois con meu socio, con Fer, lioume para este proxecto que sabe que me gusta o rock e nos pois adiante. É a primeira edición do festival. É a primeira edición e queríamos facer algo chulo en Pontevedra, un recinto cuberto no inverno, con bandas de rock que a nos non nos gustan. Que son 2 días. Son 2 días, o vernes e o sábado. Venres e sábado, primeiro fin de semana de febreiro. Sí. Que está ben, porque tamén é un fin de semana que non hai moito que facer. Que vas facer en Pontevedra? Inta que choiva podes ir ali. O que queira facer, sempre ten que facer. Hai food trucks desde todo ali. O sea, Pois aí os animamos, Invernia, en Pontevedra, 6 e 7 de febreiro. Estás invitado. Eu irei, non, a mí me mola moito esa música. Vamos alá. Porque tú claro, espera. Ven para acá. Ven para acá porque me estou dando cuenta de que tú, esta guitarra é túa porque vas facer un tema acabando ao final. Vamos a intentar improvisar algo. Vale, Sí. vamos te putar un pouco. Colla a guitarra. Teóricamente tú sabes tocar a guitarra ben, non? Ben non, sei tocar, pero ben non. Como está isto? Eu vou coller a miña. A ver, a túa... Que pasa? Nada, que teño que subir o volumen. Despechado isto. A miña non lle subas moito. A ver, Aí va. Ostras, porque pas teñen candado, chimes eso. claro. Ok, Ponte aí no medio. Espera. Pero tú, porque non leva cable? leva, pero é inalámbrico. E a miña que é peor ou que? Non, o peor é o cable. A tuya está moi ben e moi bonita. Por onde se pon a cinta? A ver, espera, Pero tes un guitarrón, Esta guitarra é buena, verdad? Este é un guitarrón, sí. É destes cabrós que me deixaron. Vale. A ver, vamos a facer unha cousa. A ver. Eu tiña ben posta a guitarra, non? É por aquí, non? Ahora, ahí estás. Ah, no, ves caño.
A historia é a seguinte. A ver, sorpréndeme. Este señor toca moi ben, Néstor. Este sí, este sí. A ver, fainos aí algo para que vexamos que tocas ben. Non flipes tampouco, Sí, non flipes. Bien. A historia é a seguinte. Eu nunca coñi unha guitarra na miña vida. Pero vou ver hasta que punto de difícil é eso. Entón, a idea é que tú des unha nota, el repitea e eu repito. Unha nota. Non será moi difícil, non? Onde pos os dedos? Vou facer algo fácil. A sexta corda, que é esta. A corda de arriba, sí. Vale? Vas facer isto. Mira, aquí. Aquí. Esta. Aquí. Primeiro é o aire, sen nada, mira. Sí. E logo faz. A ver, faino tú, a ver. Ves? Se son 3 a 2. Sí. 3 a 2. Sí. A ver, espera. Vámonos a facer seguido. Tú. Venga, a ver, Vai, arranca. Va. Joder! Pero a miña non. Non suena. Ah! Faltaba a púa. Faltaba a púa. Veña, dalle ahora. Venga. Dale. Dai tú, ti. dai tú. Eh. Bien. Algo máis fácil. Algo máis fácil. Ou como queires tú, a ver. A ver. Un acorde, non se chama un acorde, que é así? Veña, un acorde, A va. ver. Tens que poñer o dedo corazón, o de mandar a merda así, no seu... Aquí. No, aquí, Aquí arriba. abaixo, Abaixo. Aquí. e outro xusto debaixo. Hostia. Xusto debaixo. Na corda de baixo. Para atrás. Pero eu non teño tantos dedos. Si, o, mete o dedo aí, aí. Os dous. Aí, os dous, Sí, aí. Sí. Apreta. Sí. Ven, agora, fomba. A ver, dalle tú primeiro. Dime nada. E agora o que imos facer... Agora o que imos facer é que... Nos... A mí o que me gusta é o... Pois queda aí. A ver. Nos imos facer isto. E ti tes que facer o acorde, ok? Vale. Canta veces vos. No, eu avisoche. Ven que se me moveron os dedos. Sabes? Aquí e aquí, vale? Vale, entón isto é así. Ti faz isto, mira. Ok. Aí, ok? Venga. Veña, vamos. Javi Gómez Naya. Vámonos de aquí. José, eu pensei que non sabía tocar a guitarra e efectivamente non sei, Sin embargo, Javi dalle ben, non? O que? Sí, moi ben, va, moi ben, toca Eu moi miro no ben. ensayo, flipas como toca o cabrón, Sí, que va, toca que moi Sí, ben, sí, sí, señor. moi grande. Aplauso para Javi Gómez Naya, ven por aquí. Que tamén dá un pouco de... Dá un pouco de rabia un tío como a ti, que foi campeón do mundo, medallista olímpico e tal, que tamén toque ben a guitarra. Eu son que un tamén faga. mero aficionado. Pero tú, desde cando tedes a banda? A banda, pois xa fai algúns anos. Durante moitos anos da miña carreira deportiva axudoume moito a desconectar. por qué? Eses momentos de estar estresado e xuntarme cos rapaces e tocar, inda que sonásemos mal, a verdad que... Botas de menos a competición, a alta competición? Sinceramente non.
Competín Pasa así como a Nadal. Nadal tamén di competín todo o que tiña que competir e máis. Gústame adestrar, gústame estar en forma, sigo adestrando bastante, podría ser medio competitivo, pero non teño necesidade agora mesmo de competir. Pero adestras por lo menos a unha rapaza, non? Adestro, bueno, un grupo da Federación Española, que son 11 rapaces e rapaces, algún deles galegos, a rapaza que creo que... Que vi unha rapaza que vin hai pouco. Sí, Sara Guerrero, que gañou unha Copa do Mundo. Que unha rapaza de Ferrol, ademais. De Ferrol, galega tamén, mellorou moito, está facendo super ben, e a ver se conseguimos que vai aos Xogos Olímpicos. Como se adestra triatlón? Porque triatlón, a ver se recordo ben, triatlón o que facía este home que foi campeón, é que isto, a mí o de Javi sempre me flipou. Tú podes ser campeón do mundo moitas cousas, pero ser campeón do mundo nunha prueba que é o seguinte: hai que nadar... Depende da distancia, pero na nosa olímpica 1500 En olímpica, metros. 1,5 km nadando. Sales de nadar e fas en bicicleta 40 kilómetros. 40 km. Acabas os 40 km de bicicleta e corres 10. 10. Vale. Pero non só isto. Como é o Ironman este que se fai en Hawái? O Ironman, pois é, bueno, 3,8 kilómetros de natación. Casi 4 km nadando. Sí, 180 de bici e 42 correndo. E 42 km acabando. Pero a cuestión non é a distancia nin facelo, o único que tens que ter é tempo, non hai máis. No, non a me cuestión é digas. facelo rápido. No. Facelo rápido é complicado. E agora va a adestrar, que tal é? Como... Pois unha experiencia nova, pero bueno, según unha experiencia miña personal de 20 anos, a miña formación tamén, é, bueno, un reto diferente, pero estou encantado, a verdad, que os rapazas están facendo ben e eu disfruto. E que facías agora que creo que te vi nas redes sociais que estabas en Nova Zelanda? Pois estaba en Nova Zelanda, a miña muller é de Nova Zelanda. Iso non sabía. Sí. Pero onde fuche tú? Sí, estamos máis tempo aquí en Galicia, pero de vez en cando pasamos as navidades. A tua muller é neozelandesa? É neozelandesa. E está por aquí? Non está por aquí. Que pena, porque eu non conozco a naide de Nova Zelanda. No? Me facía ilusión conocer unha persona. Tens que vir, estás invitado. Pontós, vouche facer unha pregunta. A ver. Se a tua muller é de Nova Zelanda, que opina dos kiwis galegos? Cuidado ca profundidade da pregunta, Porque os kiwis, veñen de Nova Zelanda, sí, non? é a sede mundial dos kiwis. Guai, kiwis ali, ali caga todo o mundo, buah. Sen problema. E ele que opina do kiwi galego? É que son a topa kiwis de Nova Zelanda aquí. Cada Sí que que vai hai, comprar, sí. sí. Está moi barato o kiwi, O kiwi, o kiwi, o outro día fun comprar un kilo de kiwis e pedironme 3 nóminas. E Pois é curioso, aguacate. porque o kiwi da lá É barato, alá? está a igual de precio que aquí. Que va. Son as cousas do mercado que non entendo. No, como? Venda lá e costa o mismo alá que aquí. Como? Costa o mismo o kiwi de Nova Zelanda En Nova Zelanda que aquí. Que aquí? Xa topei así. Que me dices? Sí. Ostras, Nova Zelanda, tía, Pois sí. Ah, porque tamén era trialeta tamén. Tampouco te matache moito. Bueno, Claro. fun o máis longe posible. Entrenades tanto Sí. que ao final non che quedaba tempo. Coñecimos non salía ademais en Nova Zelanda. Así que E porque Nova Zelanda tamén é un pouco a cuna de triatletas, ou non? ten bastante tradición. É un país pequeno, ten 5 millóns de habitantes, pero moi bons deportistas e moi bons triatletas tamén, sempre tivo. E tú vas ali de vez en cando a Vou de vez en cando, súa casa, a sí, familia? sí. Temos casa ali tamén, e, bueno, Levas cada vez tamén- paso menos tempo porque, bueno, por obligacións profesionais teño que estar máis aquí. Levaste ben con túa sogra, que a xente dali... Sí, o ven moito por neozelandés aquí. é unha raza moi É especial. unha raza moi falsa. Unha raza moi falsa, o neozelandés, sí. Vale, quero volver a recordarlo, para que non se me olvide que hai un festival moi de música rock en Pontevedra, primer fin de semana de febreiro, Eso. Inverni, a primeira edición, claro. Invernia Fest é a primeira edición, metimos nesta aventura que... Donde é? está- Donde? É no recinto feiral. Ai, colle xente aí, Sí, colle xente, esperemos que se chee, animamos a todos a que veñan, por suposto. É un sitio agradable, porque en febreiro, un sitio cuberto... Claro, que hai con- moitos festivales, sobre todo en Galicia, hai moitos festivales en verán, que hai tanto, a veces xa non podes ir hai a todos. moitos, pero bueno, eu creo E que... de inverno non hai, ou non había... Non hai ou hai moi pouco, entón pois queremos ser un pouco pioneiros nese tema e, bueno, co tipo de música que nos gusta, con un ambiente agradable, con food trucks, con... Ten boa pinta, sí. Eu creo que vai estar. Tens moito cariño a Pontevedra, evidentemente. Home, sí, Eres de Ferrol. Sí. Sí, pero levo Parti moitos anos en Pontevedra e desenrolei a miña carreira deportiva, o grupo que adestro estamos ali tamén asentados en Pontevedra e
e sempre nos facilita moitas Boa cousas. cidade para vivir tamén Pontevedra, Unha verdad? pasada, unha pasada. Mellor que... De que sitio de Nova Zelanda é a tua muller? Tauranga, chavos. Tauranga, precioso. Pois, Todo aquilo. Bueno, un pouco como Galicia, dicen Nova Zelanda. que No. che iba a decir, sí, É verdad, é moi sí. parecido, moi verde, moita naturaleza. E a xente así sempre pesimista. Moi, Como aquí, non? en aí non, están moi relajados. Que aquí dices, mira que día de sol fai, dicen que chove mañá. É que ali non teñen problemas, están no? tranquilos, viven como reyes. Invernia en Pontevedra, está Xurxo, está preparado Xurxo, veña. Aplauso grande para Xurxo Carreño. Que? Que tal? Mira, Que, xa me vesme con mala cara, xa. dime que es parvo sin decir que es parvo. Non, no. Con esto Que por non, aí. A ver, confía. A ver, que fixeche? pois unín un filamento cobrizo ao redor dunha superficie Un metálica. cable, non? Nunha... Unha punta. Botache o pegamento aquí? Non, botelle limón. Coño, botache limón. Exprimín un pouco de limón para que polo menos fixera un pouco de contacto. Pero tú non dixe que no vídeo lle botaba pegamento. Pegamento por baixo, pero que non había. Eu exprimín un pouco de limón. Pero o pegamento é indispensable, o pegamento. Eu non sei, pero no vídeo... Vamos ver o vídeo outra vez. Tú conocías isto? Ni Non, idea. pois non perdixe nada. Eu tampouco. Eu creo que no vídeo, aí está, colle unha pataca, un limón, botalle un pouco de... Eu creo que xa é silicona, non? Para que non se movan. Vale, botalle pegamento no fondo para que non se movan, vale. E aí mete o cable, Sí. pone nunha punta, colle outra parte do cable á base da lámpara, e aí está. E entonces colle a bombilla e dá luz. É que eu non entendo nada. A ver, son ácidos, non? E según polo ácido que ten, un é positivo, outro negativo, e dá corriente. Que pasa? De verdad que é Dá un limón negativo. ou positivo, non sei. É ácido ou non é ácido? Cítrico. Tú que estudiache? Eu informática. Bueno, a min explicaronme, pero non sei moi ben, porque un pouco de corriente dá suficiente para que se encenda a bombilla, non dá unha hora de luz, senón estaría todo o mundo na casa con isto. Claro. Vale. Toma. Ah, vale. Isto está todo conectado, ben. Home, ten unha ciencia. Venga, dalle. Igual non o metí ben polo lado, a ver. Esta é unha bombilla que consume moi pouco, e é bonita esa bombilla, verdad? É bonita, é bonita. Chula, eh? Igual estoupa a ver. potencia que ten esta. Dalle. No, estoupa non, pero igual, A xente ríe. igual dá un chispazo e nos jodemos todos. Me cago, non quero morrer. Isto no hormiguero poñen gafas de plástico. Sí. Sí. A ver, Xiro. Isto no hormiguero. No, que va. Que me di? Falo eu con Non me David invita. Broncano. Falo eu con Broncano. Ei! Puxose nerviosa. Meto. Sí. Tensión. Non, dalle sin medo. Sin medo. Sí, apreta. ¡Ah! Tiña que facer. Guau! Apreta ben. Oh, que apretou ben. Vale, que ver. Será por bombillas. Porque te dela de menos consumo. Quita ese. Ah, vale. A veces pasa que... Claro, que está... É que a máis espectacular era esta. A ver, Home, pero... esta. Esta é de menos consumo. É máis fea. Canta bombilla. Esta ten que ir. No, a veces se vai... É que o limón non é bo. Pero apreta ben. Xa apreto ben, joder, que vou reventar a cousa. Te la ben apretada. Eu penso que é un limón positivo. Igual a pataca, Pero vou metelo... Ah, Volva a quitala, volva a poñela. a quitar... Volva a quitala, volver a poñela. Para o contacto. Quedaría guapísimo, Igual é o tema da pataca esta. Ah! Mira, Outro éxito máis de Xurxo Carreño. O Sanol funcionounos. como funciona? Botou algo de fume, Por favor, pode coller alguén e facer que funcione isto? Sí, para que cala a boca. Colle. Toma. A ver, espabilao. Seguro que ten un interruptor. No, facede.
Onde facemos? Vas ir a Pontevedra? Sí. Hombre, Mola moito, Un festival de rock aí esperemos que sí. espectacular, Estás invitado. Ahora como... ¡Oh! ¡Pero, Fer! ¡No! Sí! Apretado, puxo mal a bombilla, o qué? Que tío, macho. Biches, Que non sabe nin apretar unha bombilla, parece normal. ¡Aplauso para Xurxo Carreño! Ven por aquí, Javi.